Avanzan as obras do futuro Parque da Parda. Iso si, os traballos sufriron un pequeno retraso por mor dos temporais deste inverno. Está avanzando moi ben as obras do novo Parque da Parda, que vai a ser realmente o parque máis grande da cidade, incluso que Alameda e as Palmeiras, que este ano hubo 3 meses de choiva que prácticamente foi imposible traballar, agás facer aportes de terra, que por certo hai un dato que é espectacular, que máis do que estaba previsto, 100.000 metros cúbicos se meteron aquí, ainda queda algunha por incorporar, que estén alrededor de primeiros do ano que ven, ou se pode ser antes. Cunha extensión de máis de 34.000 metros cadrados, Fernández Lores asegurou que o parque transformará a contorna incorporando múltiples dotacións. Ademais dos espazos de lecer e das áreas deseñadas para xogos urbanos, contará con máis de 200 prazas de aparcadoiro de balde distribuídas en 2 zonas. Vai a ter un parque infantil, vai a ter zonas de pradería, vai ter aparcamentos, onde estamos ahora mismo, isto vai a ser un aparcamento que vai dar servicio a Parda e tamén aos xulgaos. Na punta da lá, en Entrevías, tamén vai haber outro aparcamento máis. Ademais, todo o terreo estará cruzado por unha canle de auga que finalmente será artificial. Vai a ser con circuito cerrado, pechado, porque onde vai a ir, que sería máis ou menos por ali, non hai ningún nacemento, entón se vai a fazer un circuito cerrado cun alxibe, de maneira que sí que circule e que a xente poida disfrutar dunha canle pequena de auga, en fin, natural, pero claro, non pode ser porque non hai o olleiro ese, non desapareceu. Dende o Concello destacan tamén que o novo parque, que supón un investimento de máis de 5,3 millóns de euros, estará integrado na Rede Verde Pontevedresa. Gústame especialmente que desde o leste da cidade, desde a Parda, se poida conectar este parque co Parque do Gafos, que logo tamén se vai a fazer unha actuación importante ali, que en fin, a renaturalización do río do Grafos en Campolongo, e que nos vai a permitir conectar a Parda coa ría, non? Que iso é unha zona moi grande para moverse, para disfrutar dos espacios libres de alta calidade, que este parque vai a ser un salto importante, non? En canto ao futuro pabillón da Parda que se construirá na zona, o alcalde asegurou que os actuais traballos xa están a deixar listas as conexións necesarias tanto de saneamento como de abastecemento para atender a infraestrutura.